Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Imos na radio, na televisión municipal de Cerceda. Ca información hoxe, luns, día 7 do mes de xullo, no que lles falaremos da renovación do DNI. Dende hoxe xa poden pedir cita para renovar o DNI a finais deste mes. Falaremos das actividades culturais e deportivas todo este mes e o mes no que deben anotarse e inscribirse. Tamén, como noticia, a semana pasada confirmouse xa que o céspede artificial do Roxo renovarase por outro de nova xeración. Falaremos deso como da recollida de plástico agrícola que se fará a semana que ven aquí en Cerceda e que tamén o Concello de Cerceda ten 132 empresas con facturación superior ao 1.000.000 de euros. Esa era unha noticia que tamén se publicaba no xornal La Voz de Galicia. Falaremos de festas, falaremos do programa Bos Días Cole, da Escola de Balonmán na Silva e tamén do autor cercedense Ramón Vilar, que xa publicou un novo libro. Falaremos da exposición que poden ver no Viveiro de Empresas de Cerceda, das viaxes do Inserso que xa se volveron a poñer en marcha, así como o programa de benestar en balnearios. Quedan poucos días para estes últimos, para inscribirse. Lembramos que a ITV de Maquinaria Agrícola estará a finais deste mes na Silva e, en canto tempo, pois para mañán haberá melloría, haberá xa tempo máis anticiclónico onde pode haber máis sol e subida de temperaturas. Comezamos a crónica da xornada. Lles falamos da renovación do DNI. Como anunciamos xa a pasada semana, o mércores día 30 deste mes de xullo se pode renovar o DNI en Cerceda, porque haberá unha unidade móvil da Policía Nacional en Cerceda que virán a facer ese trámite. Un trámite que, como decimos, se trata de renovar o DNI ou tamén, como novedade, pois tamén facer ou tramitar o pasaporte. O día en que van a estar, o 30 de xullo, hoxe mismo é cando abre o plazo para poder pedir cita, para ter cita ese día, mércores 30 de xullo. Para pedir cita, pois poden facelo na planta baixa do Concello, ou ben nas oficinas xerais do Concello, ou na Policía Local. Hai un cupo de 40 plazas. No momento de reservar a cita, se lle informará tamén dos documentos necesarios para renovar o DNI ou o pasaporte e tamén os prezos. Pero o tema é que se alguén está pendente, que sepa que pode renovar o DNI en Cerceda o mércores 30 de xullo. Mércores 30 de xullo. Dende hoxe xa poden pedir plaza, xa poden pedir cita na planta baixa do Concello. Mais temas, agora falámoslles das actividades culturais, deportivas e de informática as que se poden inscribir xa durante todo este mes de xullo. Todas teñen un prezo, a excepción das de informática para adultos e para nenos, que serían gratuitas. As actividades que se ofertan, pois lembren, son a de baloncesto no pabellón municipal de Cerceda os luns e o mércores, judo no edificio do Museo do Moucho luns e mércores en varios turnos, a ximnasia rítmica no pabellón municipal de Cerceda luns e mércores, a patinaxe artística no pabellón municipal de Cerceda martes e xoves e tamén hai peque baile en Cerceda no pabellón os venres. En canto a manualidades, son no centro cívico os mércores. Tamén hai manualidades na Silva os luns e inglés no centro cívico os venres e cociña infantil tamén no centro cívico os venres. Mais modalidades deportivas. Hai pádel para nenos e nenas, pádel infantil nas pistas de pádel de Cerceda os luns e os mércores. Aproveitamos tamén para informar que as pistas de pádel de Cerceda están tendo atrancos eléctricos, problemas de suministro, mercede a unha avería está impedindo que se poda disfrutar das pistas de pádel nestas últimas semanas. Está intentando arranxar os problemas. Tamén está a escola de fútbol no complexo deportivo do Roxo, varios días dependendo das idades. Tamén hai adultos, actividades como, por exemplo, pilates no edificio do Moucho, martes e xoves. Tamén hai pilates na Escola Unitaria da Silva, martes e xoves,
e yoga no edificio do Moucho luns e mércores. Tamén hai clases de costura na unitaria da Silva os luns e os mércores e zumba, actividade de zumba no pabellón municipal de Cerceda mércores e venres. Para solicitar praza teñen que facelo de xeito presencial, se queren, no rexistro na planta baixa do Concello de 9 a 2 ou a través da sede electrónica na páxina web municipal www.cerceda.org. A pasada semana, o pasado venres, tiña lugar a firma do convenio entre a Diputación e o Concello de Cerceda para renovar o céspede artificial do Roxo por outro de nova xeración. O céspede artificial do campo de fútbol do Roxo vai a ser renovado por un de última xeración. O actual, o que xa está na actualidade, leva varios anos xa deteriorado. Presenta un acusado desgaste debido ao uso intensivo que se fai destas instalacións, pero tamén a base na que se soporta o céspede artificial no que asenta tiña un notable deterioro, como tamén un sistema de recollida de aguas. Por tanto, merced a este convenio, a Diputación da Coruña e o Concello firmaron este convenio para a execución da obra. A Diputación Provincial vai aportar 250.000 euros, unha cantidade que representa o 80% dos 312.000 que recolle o proxecto. O resto asume ese 20% restante o Concello de Cerceda. O presidente da Diputación, Valentín González Formoso, e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, asignaron este convenio para a renovación do céspede, donde van a subsanar tamén as deficiencias que hai na base e tamén no que se refire á recollida de aguas. Vai a ser céspede de última xeración, asentado sobre unha nova base elástica prefabricada. Se actuará sobre unha superficie de 7.300 metros cadrados, dentro do que se incluye o terreo de xogo e as súas marxes, arredor das que se renovarán as rexas superiores do canle de recollida de aguas. O plazo de execución que se contempla en canto ao proxecto é de 6 semanas a partir da sinatura da acta da traza da planta. A superficie contará tamén con unha garantía, así que en canto comecen as obras serán 6 semanas. Despois desa boa noticia, tamén lle recordamos a todos aqueles interesados que o próximo luns, día 14, haberá unha nova recollida de plástico agrícola. Será o próximo día 14 unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras que soliciten do noso Concello. Para elo teñen que chamar ao teléfono de Medio Ambiente 881046776 ou achegarse presencialmente á terceira planta do Concello indicando a cantidade de plástico a recoller e o lugar onde se ten que facer. Un plástico que debe estar nun lugar que sexa accesible para un camión cargado con grúa e tamén debe estar limpo o plástico, sin residuos e atado en fardos. Tamén agora falámosles de unha noticia económica, en este caso de cifras e datos que se publicaba no xornal La Voz de Galicia, donde o Concello de Cerceda din que ten, segundo os datos estatísticos, 132 empresas con unha facturación superior ao 1 millón de euros. Un dos indicadores máis empregados para saber a saúde industrial dun concello é o Imposto de Actividades Económicas, o IAE, un tributo que grava o desenrolo de iniciativas empresariais profesionais e artísticas que facturan, aquelas empresas que facturan máis de 1 millón de euros. En este caso, en Cerceda, en esta zona, xunto con Concello de Dumbría e Carballo, son por este orden os concellos que lideran o ranking comarcal da zona en ingresos procedentes do Imposto de Actividades Económicas. Cerceda é a que encabeza o listado nesta zona. O noso concello ten 132 empresas con unha facturación superior ao 1 millón de euros. O Concello de Cerceda ingresa con elo 462.000 euros por o tributo do Imposto de Actividades Económicas. A industria vinculada ao medio ambiente, encabezada por Sogama e Gesuga, e o polígono do Acevedo con 33 iniciativas industriais, entre elas Comercial Malasa ou Indupanel, teñen moito que ver neste liderazgo. Cabe recordar que os concellos de Carballo, Laracha, por exemplo, ou Ponteceso, bonifican con 95% estes impostos, IBI, ICIO ou impostos de actividades
económicas. Máis temas, falámosles de festas, continúan as festas ao longo das próximas semanas. Lembren esta pasada fin de semana, festa da tortilla en Meirama, e o máis inmediato é para este próximo domingo, o San Cristovo na Silva. Este domingo que ven, día 13 de xullo, se celebra na Silva o San Cristovo. Haberá misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristovo, patrón dos condutores, e despois procesión polas rúas da vila con vehículos engalanados para a ocasión. Haberá premios para o mellor camión, ciclomotor, tractor, turismo ou furgoneta. Haberá tamén sesión vermú con Mar da Vila e un gran xantar con carpa no campo da Feira das Nenas. O precio por persoa é de 40 euros, nenos de 7 a 12 anos 20 euros, todo a cargo da Pulpeira Guerra e tamén a taberna a cargo do Fogón o Bosque. Os tickets poden compralos nos establecementos da Silva ou na organización no teléfono 679 96 25 36. Tamén aí na Silva, pola noite haberá verbena con Mar da Vila, festa do San Cristovo da Silva este próximo domingo. E tamén este domingo, que ven, día 13, en Encrobas, organizan unha pulpada. Con motivo do ramo da Virxe do Carme, a Comisión de Festas de Encrobas organiza unha pulpada para este domingo que ven a partir das 2:30 da tarde en Pontoxo, donde haberá un xantar con un menú a base de entrantes, pulpo, churrasco, postre, café e chupitos. O precio para os adultos 38 euros, de 7 a 12 anos 15 euros, e para sacar os tickets con calquera dos membros da comisión ou chamar por teléfono 677 42 26 50. Tamén hai sesión musical e de tarde co dúo Crazy. E máis adiante xa veñen as festas do Carmen na parroquia de Rodís e na parroquia de Cerceda. As festas do Carmen en Rodís son o mércores día 16, a semana que ven son as festas do Carmen en Rodís. A 1 da tarde xa hai misa na honra á Virxe do Carme. Despois actuará o grupo San Martiño de Cerceda. E na sesión vermú estará a orquesta Magos, que tamén estará na verbena para rematar a festa con música local. Está todo organizado polo equipo de fútbol Rodís Fútbol Club e a Asociación Carballo Jordo, que informa tamén aos veciños que queiran colaborar que se poñan en contacto coa directiva do equipo de fútbol do Rodís. Pero tamén as festas do Carmen se celebran na parroquia de Cerceda con 3 días de festexos. 18, 19 e 20 de xullo son as festas do Carmen en Cerceda. Unhas festas que, insistimos, a comisión xa está pedindo axuda polas casas este ano como novedade con tarxeta, por se alguén quere facelo así. O venres 18 hai xa dianas e alboradas ás 9 da mañán, a unha hai misa solene na honra Virxen de Fátima e logo ás 2:30 sesión vermú coa orquesta, en este caso hai sesión vermú, e logo ás 10 da noite, mellorito ás 11 da noite, do venres verbena coa orquesta Furia Joven e Disco Móvil Impacto co DJ Bermúdez. O sábado 19 hai dianas e alboradas pola mañán, a unha misa solene na honra Virxen do Carmen, ás 2:30 sesión vermú co dúo Reflejos e a partir das 4 estará Charangas o Atrevidos facendo un paso ás rúas. Ás 11 da noite do sábado verbena coa orquesta Olympus e o dúo Reflejos e tamén haberá DJ. O domingo, día 20, hai dianas alboradas, a unha misa solene na honra ao Santísimo Sacramento, ás 2:30 sesión vermú co dúo Alborada e a partir das 4 xogos e hinchables de balde para nenos. Ás 11 do domingo verbena co grupo Alborada e sobre as 12 da noite tirada de fogos de artificio. Xa para rematar o mes de xullo queda pendente a festa do Cochiño. A festa do Cochiño será o sábado 26 de xullo. Sábado 26 de xullo, no Acevedo, se fará a festa do Coxiño. Durante todo o día amenizarán o recinto San Martiño de Cerceda, Faíscas da Pontraga e a Charanga Santa Compaña. A partir das 2, degustación do cochiño, do churrasco e do pulpo e demais produtos da cociña galega. O precio por ración é de 14 euros. Hai venta anticipada ata o día 22 deste mes de xullo no viveiro de empresas de Cerceda durante todo o día. Para pedir e marcar a parcela se dá como cita o xoves 24 a partir das 5 da tarde ali mismo no recinto verde do Acevedo. Tamén hai hinchables gratis para nenos dende as 3:30 ata 7. Ás 10 da noite actuarán xa as orquestas Olympus e La Misión.
A partir das 11 tamén hai tirada de fogos de artificio. E cambiamos totalmente de tema, lembramos que estamos nos últimos días, esta semana remata o plazo para aqueles que queiran solicitar o servicio Bos Días Cole, que se trata de un servicio de conciliación para que nenos e nenas podan ir ao colexo o próximo curso escolar antes do horario lectivo e atendido por monitores, incluso almorzar. Haberá en Cerceda e na Silva, no Colexo Cruce, no Colexo Celso Emilio Ferreiro da Silva. O prazo para anotarse remata este próximo venres día 11 de xullo e se queren facer a reserva poden facelo por sede electrónica na web municipal ou no rexistro do Concello polas mañáns. Se queren consultar calquera dúbida tamén poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais 981 68 60 68. A Federación Galega de Balonmán organiza na Silva unha escola de balonmán que será todos os luns e os mércores de 3 da tarde a 4 para edades entre os 5 e 14 anos na Polideportiva da Silva. O precio é de 20 euros o mes. Se alguén quere anotarse pode facelo ou ben por correo electrónico na dirección sumatedeporte@gmail.com ou por teléfono no 686 27 52 04. Un día máis lle recordamos que o autor cercedense Ramón Vilar, Moncho, publica un novo libro. En este caso, Moncho Vilar Landeira vole a publicar unha nova obra na que fusiona literatura e xornalismo. Chámase Nos estamos ben, non? Tras 6 anos sin publicar, presenta este novo libro este próximo venres día 11 de xullo na Plaza dos Libros de Carballo. Nos estamos ben, non? É unha obra que está publicada por Espiral Maior e contén preto de medio cento de textos que unen xornalismo e literatura. O autor cercedense, lembren, xa publicara con anterioridade dous libros. O primeiro, Os televisores estrábicos, no 2014, e o segundo, Un peixe no parqué, no 2019. Ramón Vilar, de Rodís, licenciado en Filoloxía Galega, presenta este libro e agora é mestre tamén, é profesor de Lingua e Literatura no ensino secundario, pois vai a presentar este venres o seu libro, pero xa se pode adquirir, se queren, en calquera librería de Galicia. Máis temas. Falamos agora de unha exposición que poden ver vostedes, se queren, en este caso no Viveiro de Empresas de Cerceda, durante todo o día, a exposición da autora de Alaracha, Ramona Pérez Bello, chamada Anomar. Está esta exposición no Viveiro de Empresas de Cerceda. Pode verse durante toda a xornada. Poden ver aí pintura, artesanía, escenas rústicas, anxos, bruxas ou tamén motivos navideños. Falamos agora das viaxes do Inserso, porque está aberto o plazo para anotarse as viaxes xa do Inserso. Abriu o plazo para esta nova temporada e que vai a comenzar xa, lembren, a partir do mes de xullo e se prolongará ata o ano 2026. Teñen de plazo ata o 23 deste mes de xullo para anotarse. A edición deste ano arranca, como decimos, en outubro e se estenderá ata maio do ano que ven. Viaxes do Inserso aberto a pensionistas e persoas que cumplan os requisitos da idade e da pensión. Lembrar que se trata de 10 días, en este caso, mellor dito, se trata de varias modalidades dependendo do lugar que se elixa e tamén hai precios varios. Todas aquelas persoas que a primeira vez que se incorporan ao Inserso teñen que rexistrarse e os que non, os que xa estén rexistrados recibirán no seu domicilio toda a información para disfrutar das viaxes do Inserso. E insistimos que os precios varían segundo o destino, a duración e a estancia e a modalidade de transporte elexida. Van dende os 130 euros ata os 564 euros, dependendo tamén os días que se elixan. Se alguén quere solicitala ou que axuden a facelo, pode poñerse en contacto cos servicios sociais do Concello de Cerceda. E tamén para os xubilados está o programa de benestar en balnearios, que a Xunta de Galicia volve a convocar, un programa que se puxo en marcha e que vai a estar aberto, o prazo para poder anotarse estará aberto ata, en este caso, hasta finais
deste mes. Programa de Benestar en Balnearios. É unha experiencia de lecer e saúde destinado a maiores de Galicia. Trátase de estadías de 10 días en réximen de pensión completa, aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de toda Galicia. As quendas xa comenzarán dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro, dirixido a persoas maiores de 60 anos ou de 55 se son pensionistas. Como decíamos, o prazo de inscripción está aberto e vai a rematar xa o 16 deste mes de xullo. 16 de xullo, último día. Se queren ter máis información ou que lle axiden a tramitar, poden poñerse en contacto co teléfono de Servicios Sociais 981 68 60 68 ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello. En canto a ITV de maquinaria agrícola, decirlle que vai a estar dende o 24 ata o 31 deste mes de xullo a ITV de maquinaria agrícola no campo da Feira da Silva. Estará pola mañán de 9 a 1:30 e polas tardes de 3:15 a 6. Os días 24 e 31, o primeiro e o último día, só estarán pola mañán. Poden, si queren, pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na súa páxina web www.sicitv.com. Xa lles falamos agora do tempo, o tempo que para a xornada de mañán volvemos a ter xa de novo altas presións predominantes que entrarán en Galicia en forma de cuña. Que implica eso? Que para mañán agardamos un ceo prácticamente despexado, con poucas nubes. Mañán será un día soleado. Pode haber algunha nubosidade de estancamento, pero no norte de Lugo. As temperaturas mínimas van a terán un pequeno descenso, polo que as madrugadas serán frescas, pero as máximas volverán a ascender. Chegaremos de novo a temperaturas altas. Os ventos soprarán do nordés moderados con intervalos de fortes na costa. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris, en la redacción. E quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.